Boas tardes. Agradezo, en primeiro lugar, á Real Academia o convite para participar nestas xornadas que deixaron os listóns, non o listón, senón os listóns que foron poñendo sucesivamente nas xornadas previas e agora os meus colegas desta xornada altísimos e, polo tanto, bueno, estou aquí nun brete. E agradezo tamén á Fundación Rosalía de Castro, por suposto, ao seu presidente, este acto, o convite a este acto e a xenerosa presentación, as autoridades, colegas, mestres, compañeiros de mesa e todos os asistentes por estar aquí. O meu saúdo e o meu agradecemento. Bueno, quixen co enfoque deste meu achegamento á obra de Murguía e Rosalía hoxe suliñar un aspecto que me parece que non debe ser esquecido e que ten certa relevancia na obra de ambos, así como para a nosa cultura en xeral. Isto é a súa dimensión atlántica e a relación coas Américas, a relevancia desta relación coas Américas. Nas últimas décadas, os debates en torno á historia atlántica chamaron a atención sobre o interese dun novo enfoque que supere a tradición historiográfica hispánica, este termo aquí quero que se entenda con un senso moi amplo, que tende a dividir o campo do saber entre o americanismo, por un lado, e a peninsularización, por outro. Que supere ese enfoque e que se abra unha historia comparada que asume a existencia de accións e estados entre os que se establece unha rede de relacións que deben ser exploradas no eixo leste-oeste e non só no eixo norte-sur, que é o máis comúnmente estudado. Entre as diferentes liñas que xorden desta corrente dos estudos atlánticos, a denominada cisatlántica estudaría, que é a que me parece que se acae máis a situación de Galicia e as súas relacións con América, estudaría a historia nacional ou rexional nun contexto atlántico apuntando a lugares concretos que se definen como o resultado da interacción entre a especificidade local e unha rede de relacións máis ampla. Na miña opinión, a historia de Galicia e a cultura galega representa un caso no que esta perspectiva pode resultar especialmente productiva e encontra unha primeira materialización, por suposto, no campo dos nosos fecundos estudos migratorios. Debo recoñecer aquí, para comezar a débeda, igual que os meus compañeiros de sesión, coa obra de Ramón Barreiro Fernández, e renderlle tamén homenaxe con esta participación. E tamén quería sinalar a débeda con un artigo de Alonso Nogueira titulado Blue Atlantic Gilroy in Galicia, facendo un xogo coa obra precisamente de Gilroy, The Black Atlantic, Modernity and the Double Consciousness. En relación co movimento do rexurdimento e o proceso da definición identitaria de Galicia, no que Murguía tivo un indiscutible protagonismo, sen embargo, penso que con frecuencia a importancia destas relacións atlánticas aparece como intervencións en referencias disgregadas aquí e ali que merecen unha consideración e pareceme que merecen unha consideración máis de conxunto ou sistematizada ou de maneira que poidamos valorar nos seus xustos termos a importancia desa rede de relacións atlánticas e a súa incidencia no fenómeno específico da progresiva emerxencia da reivindicación de Galicia como unha realidade nacional e da súa especificidade. Todos temos moi presente a intervención e a importancia da colonia de emigrantes galegos, principalmente desde Cuba nos tempos do rexurdimento, para finalizar proxectos culturais que comezan
a comezos do século pasado, coa constitución na Habana da Asociación Iniciadora e Protectora da Academia Galega en 1905, por iniciativa de Fontenla Leal, co apoio de Curros Enríquez, que sería o seu presidente, e de outros ilustres emigrados. Nas interesantísimas intervencións da primeira sesión desta serie de xornadas, xa se explicaron os detalles desa historia arredor da fundación da Academia Galega e do establecemento dos símbolos nacionais como a bandeira ou o himno, o papel determinante da colonia emigrante na Habana. A intervención de Ana Romero Maciá deixou meridianamente clara a inoperatividade dos tradicionalmente considerados precedentes locais da Academia, a Sociedade de Folclore Galego e a súa evolución cara a unha chamada Comisión Xestora para a Creación da Academia Galega, que quedou en vía morta durante moitos anos ata que o impulso chegado de Cuba, co correspondente financiamento, permitiu plasmar a teoría nunha acción real. Quizáis tamén é significativo o feito de que o acto de constitución da Academia en setembro de 1906 se celebrase na Casa do Consulado, institución representante do comercio con América. Compre insistir tamén en que a Asociación Cubana se mantivo activa como soporte económico único da Academia ata que en 1916 puideron contar con novos, ou se puido contar con novos apoios que non eran outros que o Centro Galego da Habana. Polo tanto, da Habana proceden os recursos que financian a dedicación profesional na que concentrou Murguía os últimos 16 anos da súa vida. E, se non me equivoco, deles chegou aínda durante moitos anos unha contribución constante para manter unha vida digna das súas fillas na Coruña durante moitos anos, que acabo de mencionar aquí tamén a facer alusión a esta cuestión Xurxo Martínez. Pero esta relación que culmina cunha proxección institucional de trascendencia evidente ten unha longa historia. Nela teñen un papel motor de relacións e actividade tanto individuos concretos como o asociacionismo, a colectividade migrante. Algúns amigos de Murguía que emprenderan a aventura migratoria teñen un papel clave ao comezo. Despois, o propio prestixio da obra de ambos activa relacións que tamén resultan ser moi productivas, como a que xorde co padronés, quizáis aquí máis por relación máis directa de Rosalía, co padronés Manuel Barros, nos últimos anos da vida de ambos, de Rosalía e do propio Barros, que morreu tamén inesperadamente no 1885. Son moitas as colaboracións, as intervencións, sobre todo no plano do mecenato, o apoio e a elaboración para a elaboración de diferentes obras, en fin, as demandas e os apoios que veñen de América. Voume centrar aquí agora só nalgúnas delas, algúns fitos que pareceme que teñen importancia porque representaron ou xeraron unha actividade laboral remunerada para Manuel Murguía, precisamente, e deron lugar, directa ou indirectamente, a unha parte da súa obra. Estes fitos céntranse en dous momentos, un a principios dos anos 60, pero, sobre todo, nos anos 70, xa en plena restauración. A primeira conexión con América, que data dos anos 60, do ano 60, curiosamente, estableceuna Murguía con Nova York a través da oferta que recibiu para colaborar no xornal La Crónica do ferrolán Manuel Peña Cajiao, un home da xeración de Faraldo, que publicara algunhas colaboracións en El Recreo Compostelano e que emigrara a Nova York, onde traballaba como xornalista. Peña consegue mercar o xornal no que traballaba, La Crónica, e xa como propietario decide contratar algúns colaboradores que lle envíen crónicas desde Europa. Segundo Barreiro, foi Eduardo Chao quen lle recomendou a Murguía como correspondente en España e así foi como se iniciou unha colaboración que sería quincenal e que lle reportaba a Murguía 500 reais ao mes.
nese momento, ademais, Murguía encontrábase nunha situación económica case desesperada. A finais do 59, a súa colaboración en El Miño apenas lle proporcionaba os ingresos que precisaba para soster a familia, ademais protagonizara desde as súas páxinas varias polémicas. A última, precisamente, arredor do tema da emigración, porque unha denuncia das condicións dos emigrantes leva a pedir aos denunciantes desa situación terrible de explotación extrema dos emigrantes galegos en América, a pedir que se proíba a emigración. Esta petición, dada o carácter escandaloso das condicións do traballo dos emigrantes galegos que denunciaban, suscita de seguida a solidariedade de toda a prensa galega. É xustamente El Miño a única publicación que pon unha nota discordante, especialmente por boca de Murguía, que denuncia que non se pode prohibir a emigración se non se dan outras solucións para a poboación e denuncia as causas que provocan esa emigración masiva, algo que no resto da prensa se silenciaba ou se obviaba con un enfoque da emigración máis como unha aventura voluntaria. Entón, Murguía denuncia a falta de industria, as difíciles condicións no campo de Galicia como a causa que provoca esa emigración, e a única saída que encontran en busca dun medio de vida posible abandonando a patria non serve de nada que se proíba e aínda podería provocar que se producisen peores condicións aínda desde os portos de Portugal. A partir deste momento en que se lle encarga a colaboración con La Crónica, Murguía vai a publicar unha serie de artigos que estuda moi detalladamente Barreiro na súa monumental biografía de Murguía. E o que me parece que é un aspecto interesante é que La Crónica é un xornal que é católico e monárquico. Peña Cajiao deixallo moi claro a Murguía. Dille moi claramente cales son as liñas do xornal que ten que respetar porque se está escribindo para o público dos emigrantes españois en Estados Unidos de América e que, sobre todo, hai que cultivar un chauvinismo patriótico e dille en unha carta que publicada tamén no epistolario, procure usted enaltecer nuestras cosas todo lo posible, es decir, las cosas de la nación española. E, ademais, marca a posición do xornal respecto á relación colonial con Cuba, que naquel momento se dirimía en termos de loita pola hexemonía sobre a illa fronte aos Estados Unidos, como se ve na carta 118 do volume 1 da correspondencia publicada por Barreiro e Axeitos, indícalle que ao falar dos norteamericanos hágalo usted en términos comedidos, sí, pero manifestando siempre que España está sin el menor cuidado por la isla, teniendo como tiene la conciencia de su fuerza y de su derecho, nada de bravatas, pero mucha energía sobre esto. A posición fronte á guerra de Cuba, polo tanto, vese condicionada polas necesidades económicas. Murguía respeta esta liña editorial, por suposto. Non sabemos moi ben ata que punto, comulgando en certa medida con algunhas destas posicións, porque un dos desafíos que ten o estudio da cultura galega tamén penso que é dirimir cal é a posición das diferentes persoeiros da nosa cultura en relación co proceso colonial. Un tema certamente incómodo.
Murguía marcha para Madrid en 1860 debido a esta nova oportunidade laboral, pois precisaba ter acceso á prensa estranxeira, ao telégrafo, para recibir a información coa celeridade e coa inmediatez que precisaba para estas crónicas, e pouco despois segue o Rosalía de Castro deixando a filla con dona Teresa, a súa nai, en Compostela. Así pode, nas súas crónicas, Murguía citar as noticias e comentarios da prensa francesa, de algúns xornais da capital, como La Discusión, La Iberia, El Museo Universal, La Correspondencia, El Pueblo, El Pensamiento Español, etc. Pero, sobre todo, moitísimas cabeceiras da prensa francesa que aparecen ben rexistradas na biografía de Barreiro. E tamén, incluso, cabeceiras da prensa italiana, cando informa sobre a crise italiana, mesmo algúns ingleses como o Times, o Morning Post, o Morning Chronicle, e mesmo algún belga ou alemán que seguramente citaría de segunda man en opinión de Barreiro. As opinións que despregan estas crónicas sobre a política europea do momento son agudas e completísimas. O propio Barreiro di sorprende a análise que realiza da política europea e agás o caso da unidade italiana todos os seus xuizos parecen atinados. Destaca a dedicación que lles presta ás novas nacionalidades. Por iso, cando encare directamente o tema da nacionalidade galega que aparece claramente exposto na súa historia de Galicia, vai ter presente toda a cultura galega sobre as nacionalidades e toda unha experiencia política ben coñecida, como demostran os artigos de la crónica. Respecto á política exterior española, fai unha análise distante dos partidos políticos, di Barreiro, e se ven de vez en cando agroma nas súas crónicas o seu vello progresismo e a súa faciana claramente anticarlista. Respecto á actualidade americana, comenta unha crise con Venezuela, onde, ademais, tiña nese momento unha vinculación persoal, porque estaba de representante de España Romea, que estaba casado con Elina Avendaño, irmán dos Avendaño, pintores da familia Avendaño de Pontevedra, debido ao asesinato, ese incidente da crise de Venezuela, é debido ao asesinato de 70 españois por bandas incontroladas. Parece que ese novo país negouse a resarcir as familias e houve realmente un conflito diplomático, enviouse un buque de guerra española a bloquear os portos, repatriouse unha grande cantidade de residentes españois, entre eles os representantes diplomáticos. Este é un dos momentos en que presta atención á realidade dos países latinoamericanos. E outro momento é nun artigo de maio de 1861, onde dá conta da ocupación da República Dominicana despois de 17 anos de independencia, con incontida satisfacción, di Barreiro. Entón, aquí volvemos a esta posición que nunca acabamos de estudar nin de afrontar dos nosos intelectuais en relación co proceso colonial. O regreso a Madrid que lle posibilita esta oportunidade laboral, tanto a Murguía como a propia Rosalía, neses anos, non só é posible gracias a esa comunidade atlántica que fai necesaria a colaboración desde España coa prensa americana, e unha vez ali, non só o traballo de Murguía lle leva a afrontar un análise constante da situación política da Europa do seu tempo, senón que encontramos, ademais, estes indicios da súa posición respecto á política colonial española que son certamente escasos na súa produción. Ademais, desde Madrid recupera a actividade xornalística noutras cabeceiras da capital, reiniciando a colaboración con el Museo Universal e a Crónica de ambos mundos, ao mesmo tempo que segue enviando artigos para El Miño ou para Galicia Revista Universal.
No 1859, un ano antes do inicio desta colaboración con la crónica, como sabemos, emigrara tamén o amigo íntimo do matrimonio, de tanto porque era amigo íntimo de Murguía, pero tamén grande amigo de Rosalía, Alexandre Chao, padriño da súa primeira filla, Alejandra. Alá, en Cuba, crea Chao pouco a pouco un negocio editorial que acabará chamando polo seu cuñado Compañel, bastantes anos máis adiante, que Compañel emigra, como nos explicou Xurxo nos seus traballos sobre esta figura, sobre Juan Compañel, emigra no 1873, o caer a República, e tal vez canso da constante loita pola supervivencia no mundo editorial de Galicia. Alí, Compañel tamén colabora coa editora que fundara Chao, La Propaganda Literaria, e pronto accede a postos de administración en distintas poboacións, en Correos en Cienfuegos, e secretario do Concello en Santa Catalina. Co tempo fundaría xornais propios como La Lealdad en Cienfuegos, Diario de Cárdenas, La Unión, títulos significativos. La Unidad, La Lealdad. Nun artigo de especialistas da Universidade de Cienfuegos, titulado Cienfuegos y su prensa, 1845-1887, dase conta da intensísima actividade xornalística da época nas cidades do sur da illa, de maneira que os xornais fondados por Compañel serían probablemente pequenos grans de area na praza pública da prensa cubana. Pero realmente a figura significativa, a figura que marca unha relación máis intensa no plano profesional desde Cuba é Alejandro Chao. Quero, sin embargo, antes de entrar nos proxectos que inicia Murguía con Alejandro Chao, facer alusión tamén á presencia de América na obra de Rosalía nesta primeira fase dos anos 60. As relacións con América teñen un eco tamén na obra de Rosalía de Castro, innegablemente. Catherine Davis, na súa contribución ao Congreso de 2014, analizou as referencias a América que aparecen en La hija del mar, señalando que teñen diferentes significados, pero case sempre con un senso positivo, como un espazo fermoso, de natureza exuberante, agreste, romántico. Mesmo desde a perspectiva de Candora, o personaxe feminino natural de terras americanas, en comparación con elas, Galicia aparece como un lugar árido e salvaxe. Por outra parte, asoma por primeira vez nesta novela o tema da escravitude e asóciase claramente co personaxe que representa o abuso de poder, a violencia, a perversión moral, que é o malvado Ansot, que parece deber a súa fortuna ao tráfico de escravos. Como sinala Davis, a partir de aquí, desta primeira novela tan interesante neste aspecto, a presenza da América na obra Rosalía aparecerá case sempre relacionada co tema da emigración. E as terras de América preséntanse con frecuencias en identificación territorial moi definida, contemplando o periplo migratorio desde a metrópole a través da imaxe do que marcha, adiós Reos, adiós Fontes, o que quere marchar e non pode, ou a que quere marchar e non pode, se o Martí Barandas fora Tevero Brasil, ou de quen retorna de terras exóticas como o bandido enriquecido Ansot, de quen xa falei, que tira proveitos sen escrúpulos do comercio colonial. Pero a situación cambia significativamente a partir da experiencia do fracaso revolucionario do 68 e a Primeira República. Cando o proxecto rexenerador fracasa na península e comeza un longo camiño de resistencia que propicia a ollada cara ás comunidades transatlánticas nunha irmandade de intereses que, se na metrópole xeran tensión baixo a sospeita do separatismo, en América percíbense, en cambio, como un reforzo dos lazos das colonias coa nai patria. O proxecto máis significativo que xorde da man de Alejandro Chao nos anos da Restauración, cunha visión precisamente transatlántica, é
e o xornal La Ilustración de Galicia e Asturias, pouco despois la Ilustración gallega e asturiana. E será Murguía o escollido para lideralo, para dirixilo. Esta dirección supón unha importante oportunidade laboral, de novo, para Murguía, nun novo momento crítico en que se encontraba sen traballo, e recibe este apoio da man do seu fraternal amigo como financiador desde A Habana. Alejandro Chao enviara xa neses anos a muller e os fillos para Madrid, mentras el continuaba na capital cubana a fronte da editorial e a imprenta. Asinada en 1878 a Paz de Zanjón, que poñía fin a un período de 10 anos de guerra independentista, comezan a organizarse as comunidades galega e asturiana colaborando con frecuencia. O movimento dirixido á recuperación das raíces das comunidades emigrantes aliméntase, en principio, desde a metrópole. E Alejandro Chao ve claramente a oportunidade que se abre nese mercado, cada vez máis financiado por capital da comunidade emigrante, que pronto editará os seus propios xornais e libros na Habana. Este proxecto da ilustración gallega e asturiana, como de Novo Barreiro, está dirixido a un mercado concentrado en 3 puntos. Madrid, as comunidades galegas e asturiana en América e o territorio peninsular de Galicia e Asturias. Trátase dun proxecto eminentemente cultural que formulará as súas reivindicacións dende a demostración do caudal literario, artístico e intelectual que ha de fundamentar o orgullo da orixe. O seu modelo, claro, é a Ilustración española e americana que iniciara moito antes xa o seu periplo en 1869 por reconversión del Museo Universal, que nos acaba de citar Xulio como o xornal onde publicaba xa Murguía nos anos 50. Murguía estaba nese momento escribindo o 3º tomo da Historia de Galicia, pero acababa de saber que as deputacións non lle concedían financiamento mentras non presentase o tomo concluído, polo tanto estaba de novo sin traballo. Foi unha grande oportunidade laboral, de novo, pero tamén un grande proxecto un grande proxecto cultural no que aparecen asignaturas dos grandes intelectuais de Galicia e Asturias, entre eles a propia Rosalía de Castro, Eduardo Pondal, pero tamén outros menos afíns como Pardo Bazán e Leopoldo Alas Clarín, con quen Murguía mantivera discrepancias claras. En palabras de Barreiro de novo, Murguía foi capaz de construir unha extraordinaria publicación sólida e atractiva que dignificaba o país na que cabían distintos temperamentos e ideas. Este é un mérito tamén extraordinario de Murguía, aínda que dentro dunha concepción liberal e progresista. Sen embargo, a calidade da publicación non puido garantir a súa viabilidade económica, a pesar de contar con alrededor de 2.600 suscriptores, que é unha cantidade considerable, dos cales cerca de 1.500 en Cuba. Así e todo, a dirección de Murguía prolongouse desde xuño de 1878 ata decembro de 1881. As dificultades económicas levaron a un intento de ampliar o seu ámbito xeográfico a Cantabria e, por iso, a última etapa dos 6 últimos meses publicouse co título La Ilustración de Cantabria, ou La Ilustración Cantábrica, ampliando o ámbito xeográfico a Cantabria e o País Vasco, tomou o relevo na dirección Alfredo Vicente, aínda que Murguía seguiu colaborando. Nese período prodúcese tamén a publicación do 2º libro galego de Rosalía de Castro, Follas Novas, que, como todos saben, fora anunciado xa anos antes, primeiro como unha continuación dos cantares gallegos e que parecía estar case rematado e listo para a publicación alrededor de 1874. Finalmente, aparece no 1880, grazas á editorial de Alejandro Chao, la propaganda literaria e la ilustración gallega e asturiana simultaneamente na Habana e Madrid. Neste libro, o tema da emigración adquire
entidade propia asociado á experiencia das mulleres que esperan, asumindo a carga económica da familia, coa carga engadida do esgazamento afectivo da omnipresente soidade coa que se afronta a responsabilidade do titán que carga sobre os seus sombreiros todo o país, o seu territorio, as súas xentes, a supervivencia dos novos e a dignidade dos vellos. Cuba é o lugar de América ao que, aínda sen coñecelo, Rosalía aludiu máis directamente na súa obra. E aquí, indefectiblemente, xorde de novo o asunto da emigración, pois vale a pena recordar que o primeiro recoñecemento público dos galegos da diáspora a obra de Rosalía foi esta edición, que foi, ademais de saír da editorial de Chao, foi promovida pola Sociedade de Beneficencia de Naturales de Galicia, que, ademais, faría que nomearía socia de honra en 1872 a Rosalía. Como recapitulación, quixera sinalar as grandes empresas literarias que xurdiron... Perdón, estaba saltando un parágrafo que non quero saltar. O segundo gran proxecto deste período dos 70 é a colaboración con La Nación, de Manuel Barros, en Buenos Aires. Manuel Barros, un xornalista padronés que tamén o seu periplo migratorio desde Cuba en 1862, pasando por Nova Orleans e Nova York para regresar en 1871 e volver a emigrar no 72 cara a Buenos Aires, presenta o perfil dun emprendedor que reflicte o xiro das correntes migratorias que se vai producir cara a finais de século, mirando cada vez máis cara ao sul, onde se estaba consolidando unha comunidade galega tamén cada vez máis significativa. Foi presidente do primeiro intento de Centro Galego de Buenos Aires no 1879, que pronto fracasou ata que se fundou despois moito máis tarde no 1907, pero sobre todo foi o director do xornal La Nación Española e foi un apaixonado admirador de Rosalía de Castro e Murguía, de modo que logrou negociar a súa colaboración no xornal, nese xornal, que parece vir a sustituir dunha maneira natural a canle de publicación que se pecha ao fracasar o xornal de Alejandro Chao. De feito, as colaboracións de Murguía comenzan a ser asiduas a partir de xullo de 1882. Xullo do 82 é cando se pecha definitivamente a Ilustración Cantábrica. A través dun acordo para enviar 2 artigos mensuais pagados, a 5 pesos o artigo, son unha colección de 26 artigos nos que predomina a investigación sobre a arte galega, a descripción de tradicións e as semblanzas biográficas. Están, por exemplo, a semblanza de Aurelia Aguirre, de Serafín Avendaño, de Antonio Cendón, que aparecerían publicados case sen variacións en los precursores no 85. Pero máis significativas aínda son as colaboracións de Rosalía de Castro, como todos saben, que aparecen no xornal de Barros, que sería unha parte moi significativa dos poemas que recollería despois no seu último libro, En las orillas del Sar. Anda que é un libro que desde o propio título centra o seu universo cartográfico, como estudiou Fernando Cabo na comarca padronesa, entendendo o lugar como marco representacional, en palabras de Cabo, como marco representacional que se construe arredor dunha certa comunidade emotiva a través da memoria e a ausencia. Cabo sinala as relacións con textos do propio Barros, que, como o seu libro de viaxes, Ocios de un peregrino, e o poema Lembranzas e soidades, en que o suxeito poético se sitúa en América no alto dun promontorio mentras deixa voar a súa imaginación cara á veiga padronesa. Esas proxeccións do espazo, dende diferentes dimensións afectivas a un lado e outro do Atlántico, contribúen a xerar distintas funcións da representación espacial que a veces implican modificacións das súas características, pero ligadas, sen dúbida, á constitución da memoria pública, dunha memoria colectiva. Como recapitulación, quixera sinalar as grandes empresas literarias que xurdiron da comunicación e colaboración dos intelectuais galegos con figuras destacadas das comunidades emigrantes da América, sobre todo desde o ámbito da actividade xornalística, como xeradores de produtos culturais de significación relevante, especialmente no que se refire á produción de Rosalía de Castro durante o período da Restauración, posibilitando a existencia de 2 libros centrais na cultura galega, como son Follas Novas, ou polo menos a publicación, como son Follas Novas e En las orillas del Sar. Por non falar da importancia dos envíos de diñeiro na última fase da súa vida nesta casa de la Matanza, así como a traslación do seu enterramento para o Panteón de Galegos Ilustres. Polo tanto, creo que
merece unha reflexión e un estudo máis demorado o papel da emigración na difusión, na recepción e tamén na canonización, que é outra perspectiva, a canonización dos autores galegos, das obras centrais da literatura galega. Isto é todo.